cariño, mire que ten trapallada este tipo por aquí, Ai, pero isto por que será? Hombre, Carmen, que isto que para afeitarse. Hombre, para patatas. El arieiro non. Ai, mira para aquí. E isto? Sabe Dios para que é isto? Para inventos inventan agora aí. Pero o micrófono. Xirarei como a roda do muiño, xirarei nas tuas augas de muller, xirarei no liru liru. Que pasa aquí? Home, que son esos berros, Moncho? Home, que tal? Que Como tal, estás, home, Moncho? pero... Xosé Ramón, home, encantado. Estaba aquí facendo un pouco de tempo cantando e ya está a xente do equipo para alegrarlles un pouco a mañá. Pero cantando, pero si parecía que estabas matando un gato o algo así. ¡Qué coñero eres! Me cago en la vida. Bueno, pues ¿y dónde andabas, oh? Eu andaba aí detrás que fai falta un molde desmontable para empezar a receta e xa podemos empezar. ¿Qué es? ¿Un molde desmontable? Un molde ¿Esto para desmontable. qué es esto? Esto xa te explico ahora, cando mientras fagamos a receta. Vale, estamos, verdad? Poño aquí, ¿no? Sí, pon aquí, por favor. Va, hola, moi boas e benvidos unha semana máis a cociñar con Xosé Ramón, que son eu. Correcto, moi boas, que tal? Que tal, como estamos? Estamos preparados xa, Veña, pois hoxe imos facer un prato estupendo, un prato que sobre todo vai servir para endozar as vosas vidas. Bueno, endozar isto que ando che no banco, ¿no? Que a mí non me entrou en nada. Eso é endosar. Non endozar, que hoxe o que imos facer é unha sobremesa. Hoxe imos facer unha sobremesa, por iso endozamos. Unha sobremesa, me encantan as sobremesas. Moito me gustan as sobremesas cos amigos, chupitos, unhos gin tonis, ou que sea, hasta carne de cu. Ali veña de un pedelerio, unhas chácharas, e hasta reventarse aí veña, pero a pasar as eu falaba de unha sobremesa que refiro a un postre. Imos facer un postre. Ai, un postre, sí. Imos facer un postre, entón, pois precisamos, pois, isto porque imos facer unha torta de queixo. Que che parece? Que me estás dicindo? Unha torta de queixo. Imos facer unha torta de queixo. E veña, pois... Como se fai isto? Non sabes como se fai? Non. Pois vou te explicar como se fai, ímola facer porque é moi sinxeliña de facer, incluso me podes axudar ti a facela. Vale? Que fago eu, por favor? Mira, pois ti por empezar, pois o que podes facer é ir desfacendo as galletas. Vale? Como desfajas? Como as queres? Desfeitas en cuadraditos? No, tens que trituradas, tens que desfacelas ben desfeitiñas, mentras eu derrito o que é un pouco de manteiga, que no que cantas fará falta? Un paquete, dous paquetes. Creo que sei, estas galletas de aquí seguramente non van chegar. Eu vou desfacendo a manteiga aquí, xa aproveito, desfago no microondas e así, aí estamos. A ter aquí ferramenta, ves? Tens que facelo con cariño. Oi, escarromanse un pouco. Aí estamos. Imos desfacendo, Fará falta moitas, o... Pois sí, se pode ser todo o bol, moito mellor. Alguna vía estou poñendo isto perdido, Feno con cariño. Eu vou poñer algo así por os laterales para que non escape a galleta, non? Porque a galleta María que é o que ten, que é moi dispersa, non? Bueno... Esto xa casi está. Moi ben, pois isto tamén, xa me queda pouco. Vou facer así un montículo. Aí estamos, moi ben. Se as pos en vertical seguramente apañarán millor, non sabes? Ui! A ver, vamos a ver, tens que ser un pouco máis... Sí, a mellor o método está ben, pero tampouco é o... Chegará isto. Isto pode ser que chegue, pero, mira, vou te explicar outra maneira moito mellor para... Isto, amigos, nas casas non nos repitades, vale? Isto... Pero despois colle unha escobiña e xe lle paso, Vale, isto a mellor maneira que vai facer é... Collemos un pouco de papel de cociña, vale, collemos unhas galletas, vale, así, moi ben. Esta é a maneira, nenos e nenas, que nos vedes nas casas, non como fixo o meu compañeiro. Está ben, é efectivo a maneira na que... Pero metemos aquí... Mira o truco, para que non escapen por aí eses faranjolles. Ahora, por exemplo, collo, pois isto, o mismo, o que como fixeches ti, vale, e vou facendo. Incluso podemos usar o teu método, vale? É unha variante, pero e así, vale? E así xa... Claro, é que eu intentaba, pero a galletas... Aí vai, non? Claro, bueno, pois está ben. E dáballe forte, eu dáballe forte, sabes?
Eu daballe forte, pero a galleta esparcíase. É de esparcimiento a galleta. Mira, isto ahora o que vamos facer é misturar isto para facer a base, imos misturando isto ca manteiga derretida. Aí estamos, moi ben. A verdade, igual me pasei. Imos metelle moi duro, igual a galleta non resiste tanta dureza, non? E moi ben, isto imos facendo así, imos facendo unha pastiña, vale? E isto imos metémolo aí, imos facendo unha base, vale? Imos facendo unha base, pola aí. Sí. Aí está. E tes que ir poñendo, esmagando pouco a pouco para que... Para ir facendo a base, sí. Vale, e telo que facer así cama. Sí, porque así realmente consigues unha pasta compacta, vale? Voume manchar as más. Bueno, pero eso hai que facela a man e non pasa nada. Mentras eu vou ir facendo o que a seguinte capa da tarta de queixo. Tampouco noxento, Vale, bueno, non pasa nada, pero faen así cas más que hai... Pero non che dá asco meter as más aquí nesto? Bueno, pois que, claro que non me dá asco, pero realmente a ti non che dá asco, pois, por exemplo, coller un chuletón todo ensangrentado, eso non che dá asco, verdad? Ao final, ao cabo, é carne, é como a nós, un chuletón é como a nós. Pois isto, ao fin ao cabo, é unha base dunha torta de queixo. Eu vou ir facendo a seguinte parte da torta, que é coller con un pouco de queixo crema, non? Faise a seguinte base, faise con un pouco de queixo crema. Queres que che fago eu? Queres que che fago eu? Bueno, veña, pois se queres... Cal é queixo crema? Mira, o queixo crema é este de aquí, vale? O queixo crema... A base case está xa, moi... sí, que quede ben, moi ben. Aí está, así un poquinho. Ben, o queixo crema, collemos o queixo crema. Temos que... Queres me axudar ti? Sí, por favor. Ben, o que temos que facer é airear o queixo crema. Fúrtame colaborar. Temos que airear o queixo crema, casmás, vale? Casmás, para que vaya collendo o corpo. Remexelo? Sí, e mentras eu vou coller un pouco de cola de peixe... Arre, carallo, que te mates con meter as más en todos os sitios. Bueno, pois tens que meter... Viña man, e logo non tens ferramenta para traballar. No, porque hai que facer o casmás, que ten que ser así. Ben, eu collo, derrito un pouco de cola de peixe, un pouco de leite, e eso, pois realmente... Cola de peixe? Sí, cola de peixe. Sí. Pero non es esto, entonces, estás mal da cabeza, estás vacilando. A cola de peixe. Cola de peixe non val para botar un dos. A cola de peixe, iso é xelatina, é a xelatina que imos meter aquí no leite para que se vaya derretindo e depois misturamos todo eso que ti estás aireando tan ben casmás e me lo misturar todo con un pouco de nata que temos que montar agora e xa casi temos todo. E misturamos con isto e xa temos a segunda capa. Cola de peixe para facer ti, vale? Porque eu só sei facela e a tiro na grella, eso sí. Pero a nata, se queres, podes xa preparar. Bueno, pois veña, está eso aireado. Pois veña, pois colle... Montar a nata, sí. Moi ben, pois veña, pois monta a nata. Eu falando de montar, podo... Vale, Moncho, veña, xa entendí. Vale, cólleme, por favor, pásame eso. Trama batidora e montas. Non hai que batila a man, que hai que batilas a man. Hai que batilas a man, porque senón a nata pode se nos pasar e convertirse en manteiga. Vale, pásame eso e hai que batila aí con esas varillas. Moi ben. Moi ben. Aí está, pon aí. Un par de mogo queixo. O queixo xa se lle pode botar, non? Pon eso aí, a nata... Queixo xa se lle pode botar, non? A nata, sí. Queixo hai que botarle por riba. No, pero eso espera a que esté montado. Guardámoslo, como é isto? Eso reserva aí e botámoslle un pouco de azúcar, aí está. Deixamos un pouco de nata para lavar esta... Por mucho. E vai dando e hasta que batilo hasta que este. Vale, veña, pois eu, mentras tanto, vou ir facer unha... Vou batendo, e despois isto xa o manjo aquí todo, o queixo... Exactamente, cando este todo, misturas todo, e mentras eu vou ir facendo unha crema de arándanos e mételo dentro, vale? Entendido? Cando tiñas todo rematado, mételo dentro. Veña, aí... Venga... Pues isto é super sencillo, amigos. Xa está a crema de arándanos. E que? Como vai? Víchelas, está ben xa no seu puntiño? Está aí de ben caer 5 minutiños ou así. Teño unhas ganas de probarla así recién quentiña, recién salida. E ten que saber eso a gloria bendita. Pero como que quentiña? Si, metina, dixaxe, me mete un pouco para que... Pero dixaxe que metea un pouco, pero era no frigorífico. Como que no forno? Metina no forno? Pero si é un poste frío, Moncho. Pero me verres, porque non me te explicaxe. Pero me expliquei, pero sempre me andas escarallando nos platos, vos. Xosé Ramón, pero non te enfades, home. Bueno, xa estamos cas tonterías. Isto é o que non pode pasar. O importante da sobremesa, se non hai poste, sempre hai café. O café é básico para a vida. E o viño.